Internacional como México, para encargarles a Dirección Artística, Coordinación Artística del Festival de Cine Independiente de Ourense nesta edición de 2018, que ten como máximo exponente a Miguel Anxo Fernández, lo cual é unha grandísima noticia para a Deputación poder facer esta encomenda de xestión artística e que Miguel Anxo Fernández e o equipo que acompañará, que despois vai a desvelar os nomes que integrarán esta nova etapa, pois facer posible neste ano de 2018, en tempo récord, unha edición que esperamos sea magnífica e que teña neste 2018 un palmarés que asegura a continuidade do Festival Audiovisual de Galicia, o Festival de Cine da Osa Comunidade Autónoma. Procedemos entón a asignatura deste protocolo de colaboración.